Ai, se fece! O trío, allá... E así, favorecidos por un inquebrantable afán viaxeiro, uns atléticos corpos de remeiros, os cabelos dourados e unha fala áspera e inintelixible, os normandos seguiron facendo estragos por toda a Europa do medievo. Pero, loco, ainda pensas que van vir? Pois non che sei, pero mellor non dicir nada, para non quitar esa ilusión. De seguido, un sketch clásico. Menor que o de incógnitas. Onde vai a nena? Eu que sei, non la vin. El rango de la matriz é sempre menor que o número de incógnitas. Logo estamos sós. Normal. Paquiño. E por consiguiente... Pois daquela podíamos aproveitar, xa que estamos sós, para facer o amor aquí donde vais. Pero xa que te digo, me mira que é porca, Estaba eu tranquilo con geometría vectorial e ves, metía a falar de cousas que me poñen triste. Ai, que merda de home, mira, vou facer a cea, que así non perdo tempo. Que casa, chico, que casa. Menos mal que botan o Celta a Fenerbahce. Xa que te digo, todo o día xogando, xa que te de televisión que van botar o Celta, muller. Non podo, secuestrar os espíritus. Que espíritus, home, deixa de fumar porros que estades todo o día androgándovos. Non podo, xe que me lo que por eso. Ai, mamá. Palmira, venme la filla, mira, venme la filla que... Eu sei que lle ensinades aos rapaces. Oh, pero que fai aí a nena? Sí. Secuestraron os espíritus. Está en outra dimensión. Outra dimensión, Virgen Santísima, de la frente a la brajeta para que el demonio no se me meta. Pero salme dai, mira con que roupa me foi pa outra dimensión. Mira que te teño dito que te cambies, que vayas limpia de abaixo, que calquer día topamos no hospital que as brajas todas cheas de merda. Sal dai, ven aquí. Non podo. Non podo, eso pasa allí por ver tantas viudas, como a ti. Isto é todo das compañías que andas. Parva, con ese magalón que estás todo o día no parque. Un día fai chungón, vai quen ten que aguantar co que veña. Que vai ser? É un porro. A que me agobio son eu, Eu non estou para estar nesta tensión, que estou caminopausia. Fala un favor, Paco, dille a nena que salte inmediatamente da televisión. E ti, foda aí. Vou facer a cea, que se me haga. Ai, mamá. Espabila. Aquí dentro non fala nada. No, que se me canta. Menos mal que mañá marcho para Astorga, que senón... Bueno. A ver, ella, fai forza a ti. Viva! Nena, estás ben? Estoy guai. Guau, a dimensión. Uri, Sí. tens que probar. Guau, me voy a dar un voltio, abur. Mi madre, como teñen a cabeciña. Ainda vou ter que probar un día esas cousas. Agora ven o Celta tranquilo. Ai, mamá. Agora Ferruca e o Duano. Case que eu non vexo a partido tranquilo. Non está, marchou. Queremos a rapaza. Queremos a... Non, home. Ainda vou poñer a segunda, que... Ai, mamá, querido. Que está, Teo? Paco, Que pasa? mira pa mí. Que teño? A ti moi mala cara tes. Non sei se non estarás collendo a gripe. A ver, fai así. As fotos inventáronse. Temos hoxe connosco a dúas mulleres que teñen moito que dicir sobre o erotismo dunha banda Chantal Lafitte. Vos ves. Voulle dicir unha cousa. As fotos... Ui, se eu lle contara. Paro, caro, Mariana, me cago nas serras de Dios. Miñas señoras, meus señores, galegas, galegos, hoxe estamos de